Festival de Cans. Eu son de Cans xa, así que viva Cans, medre Cans. ¡Medre Cans! Que es viva Cans! Y esto es una toma falsa. No, corta. Cans medra, medre Cans! Agora sí, sempre que Medre Cans. Un súpula Cans! Viva Cans! Pois Medre Cans con Goyas en Goyas. Ninguén pode superar a Cans. ¡Viva Cans! ¡Viva Cans! Medre Cans! ¡Cans somos todos! Medra Cans e viva Cans e viva o Porriño. Medre Cans! O roteiro me parece como unha das propostas máis bonitas, ¿no? É moi emocionante que despois de 20 e pico anos, buscando a vida por aí como artista, se me acabe recoñecendo o traballo na casa desta maneira. E iso é un apoio de verdad a un artista. O sea, que estou moi agradecida que isto este pasando aquí na miña casa. É o valor que ten o Goya, é ese. Encantados de estar aquí con esta asociación maravillosa Arela, o seu tamén director Pato, con todos os veciños e veciñas de Cans que son realmente os que fan posible este festival sexa todo un éxito. Cans é o centro do universo, porque é un festival que non se basea nos cartos, senón que se basea no amor da xente. El buen ambiente de este festival no lo encuentro en otro, la verdad. La oferta cultural que hay, la gente, muy bien todo. A verdad que é un auténtico privilexio poder participar en un evento desta característica, que ademais ten unha singularidade, non? Apoia o ámbito da cultura, pero sobre todo pon en valor o que é a Galicia rural e a importancia de integrar tamén os veciños dunha parroquia como Cans. Desde logo que o festival ten un gran equipo e creo que funciona moi ben mecánicamente, unha madurez organizativa que, bueno, que creo que salta a vista para calquera que venga aquí, ¿no? Estamos aquí en el Festival de Cans y ha sido una experiencia estupenda y lo hemos pasado muy bien y que siga la fiesta. Creo que isto vai durar o tempo que Pato este. Bueno, son 21 anos, non? Eu sempre decimos que moitas veces o difícil non é arrancar este tipo de proxectos, sino é continuar no tempo. Ele é o veciño de Cans, ele é o que ten contacto coa xente. Mais todo o equipo que son impresionante o traballo que hai detrás. E agradezo moito porque cando eu non tiña Goyas, cando eu non tiña ningún premio, Pato chamábame, preguntábame que estaba facendo. Que siga moitos anos, eu xa vou canso e quería que houvese xa máis relevo, non? Nós estamos traballando moi arreo, ano a ano, o que nos chamamos Cans do futuro, fillos de Cans. Unha bola de pan de Porriño é algo referente ao noso Porriño, algo que marca realmente pois a nosa tradición, algo que marca realmente pois o que é o Porriño, unha bola de pan. Cada vez muchísimo mejor, viene muchísima gente
muchísimos actores, hay muy buen rollo. Pero creo que a xente ten ganas de festival, ten ganas de Cannes. Vendemos todas as entradas e iso significa que o público segue interesado no festival, está moi interesado en ver cinema galego. Satisfeitos do apoio que temos, de institucións, da Xunta, do Concello de Porriño, do Goberno de España, a empresas como Tella Galicia, Gadis, e moitos patrocinadores do Porriño, que maioritariamente son empresas familiares. Para non ser un orgullo, non? Que estén aquí. Como son tamén pois, pequenos autónomos, como son grandes empresas, apoian este maravilloso festival, que todo sea un éxito aquí en Cannes, no Concello do Porriño. Estaremos ao nivel que nos exixen, que nos demandan, estaremos aí ao lado deste gran proxecto do Festival de Cannes para seguir apoiando. Eu fui ver o primeiro concerto destes fulanos. Eu vim o primeiro concerto. Cannes is beautiful. Cannes is wonderful.